José Fernández, que é diplomado en Biblioteconomía e Documentación, foi presidente do Ateneo Frolate, xa se enumeraron aquí unha serie de publicacións, entre outras, as da Fundación Luís Tigre. Esa palabra. Moitas grazas e grazas sobre todo tamén ao Concello de Ferrol por colaborar neste acto e na edición deste traballo. Primeiro tamén agradecemento á Fundación Luís Tigre por acoller esa iniciativa que nos tivemos. Dixo Rogelio que somos autores, realmente a autora é Hildegard. Nos somos introductores, como xa comentou Fran, recopiladores, e o que intentamos facer é poñer accesibles estes artigos que xa están accesibles, porque nós os recollimos nas hemerotecas digitais, fundamentalmente na da Fundación Pablo Iglesias, que ten colgados todos os xornais socialistas, el Renovación e el Socialista, e xa ali se podían, digamos, recoller estes traballos. O que pasa é que non estaban xuntos e a lectura nunha hemeroteca digital é moito máis incómoda do que pode ser un libro. E o que quixemos tamén foi enriquecelo con algunhas notas e algunhas explicacións modestas que, digamos, contribúan a encadrar a personaxe, a época e os personaxes, algunhas das cuestións que Hildegard cita nos seus artigos. Fixemos tamén unha pequena nota introductoria, pero sempre para coñecer a historia de Hildegard e de Aurora recomendo os libros de Rosa Cal, A mí non me dolega nadie e Proa Avante, que foi a actualización, a última edición da súa biografía destas dúas mulleres significativas. Cumpre lembrar que El Socialista, por exemplo, era un periódico que se publicaba diariamente. Ainda hoxe El Socialista se publica, pero non sei se era unha edición semanal ou quincenal, mensual. Pero daquela era un xornal que chegaba a todos os quioscos e distribuía en todos os lugares do Estado, e ali é onde Hildegard comeza a súa andaina como publicista socialista. Os artigos que se recollen no libro, como xa dixo Fran, corresponden aos anos 1929 a 1932. Iso non é chamativo. O que para min é chamativo é que estamos falando dunha muller que ten, cando publica os seus primeiros artigos, 14 anos, cando publica os últimos, 18 anos. Eu creo que iso é algo que nos ten que facer pensar sobre que tipo de muller estamos falando e do grado, digamos, de lucidez e de preparación que tiña para publicar, a veces, artigos que saen publicados en edicións casi sucesivas del Socialista, o sea, un día para outro, e ela está ali colaborando e, de feito, posteriormente na Tierra vai seguir tamén un ritmo altísimo de publicación de artigos xornalísticos e tamén de libros. Creo que foron 16 ou 17 libros os que publicou ata a súa morte con 19 anos. E esta época, esta etapa de Hildegard socialista, ainda non era a súa primeira etapa. A primeira etapa fora anteriormente, entre os anos 1926 e 1928, cando Hildegard participa en toda unha serie de conferencias que se chamaban de publicidade ou propaganda sanitaria, de higiene social, que era unha serie de actos de propaganda que se fan principalmente en Madrid alrededor de temas da saúde pública, digamos, do tema da saúde e da higiene como fundamento da mellora social dos povos. Neste tipo de actos participaban principalmente doutores, médicos e mulleres. E unha delas era Hildegard, que daquela tiña entre 11 e 14 anos. A primeira vez que toma a palabra ten 11 anos. Aí eu creo que tamén cumpre remarcar algo, e é que con un afán, creo que denigratorio sobre a súa figura, tense falado de que Hildegard era o froito do pensamento da súa nai, que era se cadra un títere, unha títere. E non era, porque se desde os 11 anos estaba falando en público, non estaba falando Aurora, en que en algún acto dos que falou Hildegard tamén falou Aurora, pero a que falaba era ela, e nos mitis que dá do Partido Socialista posteriormente é ela que fala, é a súa propia voz, non é a voz de outros, non é a voz de Aurora, e
finalmente vemos tamén que realmente a morte de Hildegard ten moito que ver con esa independencia de Aurora, con esa separación, porque Hildegard fora criada, digamos, pola súa nai e fora criada moi cuidadosamente, con un propósito, pero como tamén hoxe en día moitos pais e nais crían a seus fillos co maior dos cuidados, enfocando cara as carreiras que eles prefiren, cara a educación musical ou a outro tipo de educación que eles consideran a máis adecuada. E naquela altura, Aurora pensou que Hildegard podía ser unha propagandista social e conseguiu que o fora. Nesta época na que Hildegard escribe en Socialista está xa nunha época de madurez. Pasara xa desa época desa propaganda sanitaria, de higiene social, na que falaba de temas como a maternidade, ou de temas como os animais, como o cuidado da higiene nas familias, desde unha perspectiva probablemente máis próxima da unha nena que a unha muller feita dereita, pero xa en el Socialista, nos artigos, cando os leedes, veredes que xa está falando unha muller moito máis madura. Está falando de temas xa máis importantes, xa se introduce o tema do feminismo, se introduce tamén, como dixo Fran, o tema da defensa dos animais, pero xa tamén con unha crítica moito máis de profundidade. Tamén é unha época na que ela está facendo conferencias de propaganda socialista e me parece importante destacar tamén como a aproximación de Hildegard ao socialismo ten algo que ver coa cidade de Ferrol, porque ela, no primeiro artigo que publica en Socialista, fala de como ela empezou a publicar en Socialista, como se afiliou aos Juventudes Socialistas, e fala da influencia dun vello socialista ferrolán, que era Joaquín Vázquez Galán, presidente do Centro Obreiro de Cultura de Ferrol, que, digamos, que lle falara de algunhas publicacións en Socialista que mencionaban a él, a raíz dun artigo que publicara na Libertad, e fala del como unha persoa que, digamos, lle sirve para achegarse ao socialismo, afiliarse aos Juventudes Socialistas, suscribirse ao periódico El Socialista e, posteriormente, non o di, comenzar a publicar artigos neste xornal. Joaquín Vázquez Galán era un cuadernador de Ferrol que tiña, digamos, preocupacións eminentemente culturais, fora presidente do Centro de Cultura por bastantes anos, na época dos anos 20, e ademais, precisamente, algo antes de que ela comenzara a publicar, de que Hildegard comenzara a publicar en El Socialista, pois debeu estar no Centro de Cultura, porque aínda hoxe no Biblioteca Municipal de Ferrol consérvase un libro dedicado por Hildegard ao Centro de Cultura de Ferrol e di exactamente na persoa do seu culto presidente, Joaquín Vázquez Galán, unha dedicatoria que está datada en novembro de 1928, que é xusto o período anterior á iniciación da colaboración de Hildegard no voceiro socialista. É un libro que está na Biblioteca Municipal, que non é un libro feito por Hildegard, sino que ela regala un libro de outro autor ou autora ao Centro de Cultura e lle fai esa dedicatoria a Joaquín Vázquez Galán. Enténdese que probablemente eran visitas que Hildegard e Aurora facían á cidade de Ferrol, coincidindo que a época de verán, e neste caso novembro de 1928, pois que se alongaban algún tempo máis. Hai outra persoa tamén importante que no vencello de Hildegard co socialismo, que é Matías Susero Torrente, que foi un grego que estivo en Puerto Rico como misioneiro. Ali se separou da Igrexa porque asumiu algunhas teses teosóficas ou espiritistas e ali foi excomulgado, despois voltou aquí e ainda retomou a carreira eclesiástica, pero nos anos 20 pois el tamén se afilia ao Partido Socialista. É curioso porque el debía ser amigo de Aurora, moi probablemente, e porque ten unha trayectoria que, en certa medida, é paralela de Hildegard, con 40 anos máis, porque tamén empeza na mesma época a militar no socialismo, pero tamén, máis ou menos, na mesma época que Hildegard, tamén se separa do socialismo e se achega máis ao republicanismo.
trayectoria que é paralela, pero que, como vos digo, pois ten 40 anos máis Matías Useiro do que ten ela. En todo caso, xa non vou alongarme moito máis, me parece importante destacar que o que esa voz que foi acalada por Aurora, pero que tamén foi censurada polo franquismo porque as obras dela non se puderon publicar ni reeditar, pois foi unha obra que se reeditou despois nos anos da transición, sobre todo o tema das obras que trataban o tema do feminismo e da sexualidade, pero eu sempre resalto que se leeron nos anos 70 non como algo anacrónico, sino que realmente eran cousas que se estaban dicindo que eran aínda vixentes desde o ano en que Hildegard se escribira nos anos 30 e nos anos da transición foron retomadas como obras que eran, digamos, actuais nese momento. As súas obras sobre o control da natalidade, métodos anticonceptivos, o dereito da muller á súa propia sexualidade, todo unha serie de temas que seguían sendo vixentes. Porque Hildegard era unha muller que morreu prematuramente aos 19 anos, pero podría ter un percorrido, digamos, eu creo que moitísimo máis longo e moito máis profundo. De feito, estaba colaborando coa Liga Mundial de Reforma Sexual, con persoeiros da altura de H.G. Wells, con outros. Únicamente podemos compararla, por exemplo, a alguén que citou Fran, que é Santiago Carrillo, que era un mozo da súa xeración, nacera, me parece que un mes ou dous máis tarde do que nacera Hildegard, que vivía na mesma época, que era tamén fillo dun militante socialista e tamén fora cuidadosamente preparado polo seu pai para ter unha formación socialista e cargos no partido. E todos sabemos a historia que despois e a trayectoria e a importancia que tivo Santiago Carrillo na historia de España. Pois daquela, Hildegard era xa un personaxe no final dos anos 20 e no inicio dos 30, e Carrillo ainda era unha pequena promesa que non era moi coñecida por moita xente. Entón, digamos, esa comparación eu creo que é a caída para ver, digamos, até onde podía chegar Hildegard. A súa esperanza de Hildegard para conseguir moitas reformas se viu frustrada pola súa morte, como tamén todas as esperanzas sementadas pola Segunda República se viron frustradas polo golpe militar e a ditadura franquista. Hoxe, o único que quisimos facer con este traballo foi axudar a recuperar esa voz de Hildegard, a darlle, digamos, un altavoz en certa medida e a, digamos, comunicar a todo o mundo pensamentos que pensamos que ainda hoxe son de actualidade.